Moi bo día a todos e a todas. Señor presidente da Fundación Antonio da Mota, Manuel Antonio. Señor vicepresidente da Cámara de Porto, Paula, Teles, a todos os que estades aquí. A verdade é que estou abrumado por esta presentación, que non ven moito a conto. Eu son unha persona moi afortunada, non? Moi afortunada porque, efectivamente, puden facer a carreira de medicina, que me gusta moito, exercela, levo xa 26, vou para 26 anos que non exerzo, exercín 21 anos a carreira de medicina, e son moi afortunado porque puden participar políticamente pois na actividade política municipal. Foi unha casualidade que ten que ver coa miña formación personal e a aposta polo público, de alguna maneira, e tamén tiven a sorte de poder levar adiante un proxecto, porque no Estado español e na Galiza non temos limitación de mandatos. Comentaba co vicepresidente da Cámara do Porto, é moi difícil elaborar un proxecto en 8, 10, 12 anos. Eu entendo que é prácticamente imposible. Entón, eu, para que se entenda, empecé eu soiño na Cámara de Pontevedra no ano 87, de 25 vereadores estaba eu só, fun aumentando a representación, o Bloque Nacionalista Galego, fomos aumentando, o seguinte mandato tuvemos 4, logo 7, logo 10, e cando tuvemos 10 vereadores de 25 accedemos ao goberno municipal co apoio naquel momento do Partido Socialista, que conformábamos unha maioría de 15, 10 máis 5 máis 10 do Partido Popular. E a partir de aí empezamos a elaborar un proxecto dunha cidade que para min, vou a decir a mellor do mundo, pero unha das mellores do mundo posiblemente, e que tuvemos a ventaxa de estar eses 12 anos na oposición, cunha equipa de xente impresionante, porque o da medicina está moi ben, pero temos matemáticos, temos químicos, temos abogados, temos xente que lle quere moito a súa cidade e que, polo tanto, elaborou un proxecto desde abaixo, estudando todo o que se estaba facendo no mundo, escoitando a moita xente que estaba facendo cousas no mundo, aprendendo das boas prácticas e tamén aprendendo das malas prácticas. Unha mala práctica é aquela de poñer os coches matrículas pares un día e impares o outro, co cual a xente compraba un segundo coche para salir todos os días, co cual era moito peor o remedio que a enfermidade. Entón, esas malas prácticas aprendémolas e non as fixemos, intentamos facer outras cousas, non? E digo isto porque hai unha serie de filosofía que é importante, pero cada cidade ten o seu tamaño, ten as súas características e, polo tanto, cada un debe buscar o seu propio camiño dentro dunha liña de construir cidades máis amables, máis inclusivas, máis seguras, máis democráticas e, polo tanto, con máis futuro, non? Porque todos temos a responsabilidade de coidar o planeta que nos deixaron os nosos pais. Non hai plan B do planeta e, polo tanto, alguén decía aquí que o 80% da xente vive nas cidades. Hai unha produción de contaminación bestial nas cidades que está destruindo o planeta. Temos que loitar contra o cambio climático, contra o quecemento global e, polo tanto, hai que ir traballando nesta línea. Cada un na medida das súas posibilidades, pero avanzar sempre, non? Non hai volta atrás. No que decía Paula Teles, temos que facer cidades máis amables, máis inclusivas e máis cohesionadas, non? E moitas veces, pois, esquecemos todo eso e nos preocupamos de... Eu ainda lía algún informe, non? Na que fala do tráfico, fala de reducir, pero fala sempre de fluidez do tráfico. Eu, cando estamos falando de fluidez do tráfico, me poño malito. Porque cando lle dices a un enxeñeiro calquera que aumenta a fluidez do tráfico, pois ou aumenta a velocidade ou aumenta o número de carrís. É a única maneira. E por esa vía non resolvemos absolutamente nada. Chegamos ao absurdo de que hai 14 carrís e xa non caben, están atascados, e é igual que sean coches de gasolina e de gasoil ou eléctricos. Están atascados igual. E están ocupando o espacio das persoas. Por lo tanto, nos
ante a situación que estaba tendo Pontevedra no ano 99, que era un almacén. Eu sempre dou un dato, porque senón non se entendería. Un dato que en Pontevedra, por kilómetro cuadrado, a cantidad de vehículos que entraban, salían, aparcaban e daban voltas para buscar onde aparcar que non había, etc., triplicaba por kilómetro cuadrado os 4 kilómetros do centro de Madrid. E quintuplicaba o centro de Londres. Era unha situación inasumível. E é unha cidade que naquele momento tiña 50.000 habitantes. E entraban hasta 150.000 coches ao día. En días punta. Eso era invivible. Entón, empezamos a traballar porque non había autonomía das persoas, nin dos nenos, nin dos maiores, nin das persoas con discapacidade. O espacio público estaba ocupado por carros e por lo tanto, a cidade iba a peor, a xente nova quería marcharse, etc. Entón, tomamos as decisións que tomamos porque eran inevitables, non? E eu creo que tomamos moi boas decisións, aprendendo de todo o mundo, e é posible cambiar ese paradigma. Eu hoxe quero animar. Bueno, non lle dixen a Paula que este é o terceiro congreso e que está traballando moi ben en colaboración coas cidades que camiñan do Estado español e parabéns porque está xa no terceiro congreso, porque hai moitos autarcas e xente que está preocupada polo tema, e se non se fala das cousas e se non se anima a xente, se non se di que é posible, pois quedamos estancados e non avanzamos. Cada un na súa propia línea e sin dar clases de nada. Nós fixemos o que fixemos, encántame partillar o que fixemos, encántame decir que hai certas ideas que están equivocadas, porque os cidadáns son moi intelixentes. Eu dudo das cidades intelixentes. Eu quero cidadáns que vivan, intelixentes que viven en cidades que tamén pode ser que sean intelixentes, pero quen é intelixente son os cidadáns. E os cidadáns se dan conta de que cando melloras a súa calidade de vida, bueno, pois apostan porque se mellora a calidade de vida. Nós somos unha forza política, agora neste momento somos a segunda forza da Galiza, pero éramos a terceira forza. Agás nas municipais que ganábamos casi sempre. Nunca tivemos maioría absoluta. Quer dizer que non todos os ciudadanos de Pontevedra están de acordo con o que se está facendo. Que se saiba eso. Non todos están de acordo. Incluso hai algúns que se siguen opoñendo como ao primeiro día. Pero a maioría da xente que é sensata entende que hai que tomar decisións para mellorar a calidade de vida da xente. Entón, cando consigues datos importantes como que os 365 días do ano temos unha calidade do aire dentro dos parámetros da Organización Mundial da Saúde, bueno, pois estamos facendo cousas ben, a pesar de que temos unha celulosa ali ao lado. A pesar deso. Ou que somos o primeiro europeo, a primeira cidade europea que ten o primeiro premio de seguridade vial europea nos espacios urbanos, porque levamos 14 anos sin ningún morto, 0 mortos. Agora se está falando da estrategia 2050 de 0 mortos, bueno, se chama de outra maneira, non? Visión cero. Bien, pois a visión cero, nós hai xa algúns anos que a temos na cidade. É posible que non existan mortos na cidade. Por lo tanto, a mí cando me falan de fluidez de tráfico, hombre, a mellor maneira de conseguir fluidez de tráfico é reducir os coches innecesarios. Claro, sempre a nos chaman moitas veces polo tema da última milla. E eu poño o exemplo de cando chove. Pontevedra chove 100 e pico días ao ano, como en todo Galicia e Portugal. Pero cando temos unha cidade que está estresada todos os días, chova ou non chova, se lle engadimos un porcentaxe máis de vehículos que están facendo repartos, eso é absolutamente imposible de resolver. E se a cidade está atascada cando non chove, cando chove xa é imposible, porque a xente utiliza o coche de paraguas. Por lo tanto, temos que reducir drásticamente o número de vehículos que entran e salen das cidades. E para iso hai que tomar decisións. Primeiro, hai que tomar unha decisión que é intentar facer cidades compactas. Non vale aumentar o uso do territorio, porque logo despois, ao final, esta xente que se vai a vivir a 5, 10, 15 ou 20 km da cidade ten que volver a entrar outra vez e salir. Por lo tanto, hai que apostar por cidades compactas e cidades de multiservicios.
É dicir, se eu fago un centro comercial a 15 kilómetros e a xente vai comprar a barra de pan ao centro comercial, pois como que é un pouco máis complicado a mobilidade que se teño un supermercado ao lado andando a 200 metros. Por lo tanto, hai que apostar por cidades de multiservicios, por cidades compactas, por apostar polo comercio de proximidade, comercio local. Eu non quero meterme con ninguén, pero non estou de acordo en que cando o que se está facendo é o centro comercial máis grande que o anterior, e logo se está dicindo que se está apostando polo comercio local, pois algo falla aí. Algo falla. Ou apostamos polo comercio local ou apostamos polos centros comerciais. O comercio local fai cidade. Fai cidade. Entón, tú sales á calle, compras algo, falas co veciño, charlas, aumenta a cohesión social. Non sei quen decía, non hai cohesión social entre dous vehículos que están atascados non existe esa cohesión social. A cohesión social existe cando sales á rúa, compras, tomas un viño, sales, falas cos amigos, o neno vai andando ao cole, queda cos... O sea, eso. E para eso hai que reducir drásticamente o espacio dedicado aos vehículos a motor e aumentar o espacio dedicado ás persoas. E se faz eso, estás aumentando a autonomía das persoas, aumentando a accesibilidade universal. Bueno, reducindo a velocidade dos vehículos, eso xa é fundamental. É dicir, que eu non sei como pode haber aínda, o sea, unha cidade non é unha rúa non é unha carretera. Por lo tanto, conceptos diferentes. Carreteras son para correr, autoestradas, a velocidade que se considere, porque non hai peóns, etc. As cidades son espacios de convivencia. Podes ir andando, podes ir charlando, podes rapaz xogar nunha plaza, podes xogar a pelota, podes, en fin, cidade multiservicios e unha cidade totalmente accesible, sen contaminación, porque logo despois está outro tema, é dicir, a contaminación mata, o ruído mata. O ruído é difícil de explicar, pero sube a tensión arterial e a diabetes, porque xenera estrés, e ao final estás padecendo enfermedades que non tiñas por que padecela. Por lo tanto, habrá que preocuparse pola saúde da xente. Decía Jan Gehl, o señor danés, que ten xa moita edade, que de vir a Pontevedra non veo, non sei, está xa velliño, eu espero que ainda veña, non? Que se conoce máis do hábitat do oso panda que do ser humano que vive nas cidades. Entón, estamos preocupados polo pajarito, la ecología, e resulta que temos, vamos a aclarar, pasariños, o 80% da población que vive nas cidades, pois intoxicados, de mala leche, con accidentes, con cousas. Por lo tanto, eu xa vou rematando, porque non vou rematando. A ver, hai que tomar decisións políticas, porque ao final a política debe ser para cambiar as cousas, ou para mellorar as cousas. Por lo tanto, hai que tomar decisións políticas. E esas decisións deben... Cando se vai nesa línea non hai que ter medo a tomar decisións, porque os cidadáns e as cidadáns son moi sensatos e apostan por quen lle mellora a súa calidad de vida. E iso é posible, non? Quer dicir que é posible facelo. Obviamente, os técnicos teñen que dar a súa opinión e facer as cousas ben. Ora, se eu a un técnico lle digo que me aumente a fluidez do tráfico, como dixen antes, e me pon outro carril máis, pois é o sensato que pode facer. Pero se lle digo, non, mire usted, vamos a facer que na ciudad solamente entren os coches necesarios para que a cidade funcione. E preguntei, cales son? Bueno, pois os que van aos seus garaxes, das súas casas, os que están traballando, o transporte público. Ora, un señor que pasa polo centro de Porto para mirar o ambiente na Avenida dos Aliados, ese señor non ten que entrar. E como resolvemos que non entre? Bueno, pois facéndolle dar unhas voltiñas. E aí é onde entran os técnicos municipais, os enxeñeros, facendo bucles, e entón, claro, tú podes ir á túa casa, a xente que está traballando sabe onde vai, agora, ou vas a un aparcamento directamente, colles o Google e te leva, pero o que non podes facer é cruzar de norte a sur, de este a oeste en fin, dos outros puntos cardinales para os outros puntos cardinales, cruzar a ciudad, porque esos son tráficos innecesarios. E se botades conta e fadedes estudio de tráfico en calquera ciudad, hai un porcentaxe altísimo de tráficos que non sirven para nada, porque cruzan a ciudad e non paran a ciudad. Un tráfico estúpido. Igual co señor que pensa que vai marchar alguén e vai deixar un sitio vacío para aparcar un coche cando non hai sitio.
Entón, aparcamentos disuasorios, aparcamentos de servizos, aparcamentos que sean para parar nun momento determinado e marcharte, pero non aparcar todo o día nun espacio público. O espacio público dunha cidade é moi caro, non pode usarse para un vehículo solamente, por lo que o señor sea moi rico ou moi pobre. Non se pode. Entón, obviamente, habrá que rotar da maneira que sea. Nos fixemos unha cousa que non digo nada, pero cando entrei no goberno suprimín agora o pago por aparcar na vía pública. Suprimín moitos aparcamentos, pero se suprimiu porque eso non funcionaba. Estaba todo o mundo esperando a ver se marchaba o que aparcaba 2 horas. E xeneraba tráfico que se chama de axitación, que ocupa o espacio público, contamina, fai ruído e ao final produce accidentes tamén. Por lo tanto, non queremos nada deso. E eu creo que é posible facer as cousas de outra maneira, que hai que ter valentía política, e hai que apoiarse, obviamente, na xente máis sensata. Onde estábamos cenando, con Paula, con Miguel e con Pedro, e me están preocupados polo tema do comercio. Por os comerciantes se opoñen á peatonalización. É absolutamente inentendible eso, non se pode entender. Nós tuvemos un comerciante, que era, xa o repito, pero sigo repetindo, porque eu creo que se entende, un libreiro que estaba nunha zona que se peatonalizou. E aquel señor lle preguntaron se estaba de acordo coa peatonalización. Antes de empezar, coa peatonalización. E aquel señor, que era moi inteligente, dixo: a mí nunca me entrou un coche a comprar un libro na librería. E é real eso. E cando se peatonalizou a rúa, triplicou o número de ventas. E estuve algunha vez en México, me acordo, con comerciantes tamén, e estaban co comercio, e entón eu dixenlle: bueno, ustedes saben quen vende máis no mundo de venta, en fin, de unha loxa de quen vende máis? Bueno, sabedelo todos, a mellor non vos dá conta, pero é un señor que vive na Coruña, que é galego, se chama Amancio Ortega, e que é o xefe de Inditex, Zara, toda esa... E dixenlle eu: acaso vistes algunha tenda de Amancio Ortega ou de Zara nunha circunvalación de 4 carrís? Ou de 6? Onde pon Zara as tendas? Pona no centro peatonal de todas as cidades. Absolutamente. Dice, que pasa? Que non sabe vender este señor? Ou é que vos sabedes máis que él? Quero dicir que non entendo como un sector do comercio, digo, comercio activo, dinámico, que se moderniza, que quere tal, como este sector pode estar en contra de que tú mellores a calidade de vida da xente e que a xente este na rúa e que compre nos escapará. Sei que é unha estupidez. É unha estupidez, porque a xente que compra é que vai andando. E que sale da casa comprou e mirou os escaparates, e se está pechado hoxe vai mañán. E non a que collo o coche vai comprar non se sabe que, con todos os respetos a IKEA ou a calquera outro sitio. Como se non houbera aquí xente que fabrica móveis de calidad sin ter que comprarles. Que logo hai que montalos. E se non eres capaz de montar e te sobra un torriño e quedas como un gilipollo. Porque non sabes. Dixe, bueno, é que é increíble. Entón, sentidiño común, vontade política e seguir avanzando, porque temos unha responsabilidade todos. Temos a responsabilidade de mellorar as nosas cidades, de facelas máis amables, máis habitables, máis inclusivas, e de deixar un planeta mellor por nosos fillos e por nosos netos, ou para nosa... Eu teño 4, vai para 5 horas. 5 netas. E, efectivamente, se conseguín deixarlle unha cidade baixo a responsabilidade de ser alcalde mellor e máis atractiva, máis segura, máis sana, bueno, pois algo fixen e estou satisfeito e disposto a seguir traballando nesta línea. Porque eu creo que é a línea correcta. Temos que aportar todo o que poidamos, nós e os que estades aquí tenen responsabilidades políticas, e hai que dar pasos adiante con valentía, e iso é o que quería transmitirvos humildemente. Cada un logo que faga o que queira. Eu estou moi orgulloso do que estuvamos facendo con moita xente, porque eu son a cabeza visible, pero hai un equipazo, Paula o conoce, impresionante, que afortunadamente ten continuidade e que fai que estamos facendo un proxecto no que vamos avanzando en todas as líneas e ademais con retos sempre de cara ao futuro, no tema da recollida de residuos, que todo o mundo sabe que se separan
e se reciclen son recursos, que iso dice a lei, hai tempo, ainda que non se fai caso, e se mezclan todos e se queiman ou se levan a non sei onde, son un gasto e teñen máis custo tratalos e non se aproveitan, non? E entón hai que seguir sempre traballando nesta línea. Por lo tanto, moito ánimo, a Paula sigue co Congreso, po ano que vem outro, no Estado español temos na línea, este ano iremos por ali, a seguir avanzando, non? E iso eu creo que é satisfactorio para todos e moitas grazas a todos os que queredes conseguir un país e un planeta moito mellor. Moitas grazas.